Vale, vamos a empezar co especial 12, vale. Mirando como me quedou o capítulo donte, que a verdade estou bastante orgulloso del, pareceme que non hai nada que corrixir, está perfecto. Pois quedo, na miña opinión, quedou algo que está moi por encima, vale? Quero deixar, pois a partir de agora, pois todo o que saia, pois non vai estar na miña opinión á altura, vale? Por eso quería dedicar isto pois a algo que de verdade o seguinte a algo que de verdade ten importancia, algo que de verdade é grave, vale? Porque estamos mirando que todos os días, todas as semanas, isto é un tema serio, vale? Xa habíamos tratado este tema, pasamos por riba, non, fixemos un especial que xa tocamos todo isto no 8M, tamén tocamos pois unha breve historia do feminismo, etcétera, etcétera, pero vamos agora, por suposto, a profundizar un pouco máis no que é a violencia de xénero, vale? Como todos sabemos, pois a violencia de xénero forma parte da nosa sociedade ten de víctimas pois a máis da mitade da poboación, vale? Máis da mitade da poboación mundial son mulleres, vale? Precisamente están sendo víctimas sempre pois dunha violencia que as discrimina, as somete, vale? E quere que sexan pois unha posesión dos homes, precisamente por esta lei do máis forte, vale? Que exercen os homes contra as mulleres. Bueno, pois o que conseguí recabar foi un pouquiño de información, vale, para poñernos ao día, un par de vídeos que vamos a ver e vamos a profundizar pois nesto, vale. Como sempre, pois o máis importante é non deixar ou deixar de quitarlle a importancia que en realidade ten, porque isto, o quitarlle importancia, ten un custo moi grande, que é precisamente as vidas de mulleres que van a acabar morrendo. En cambio, dándolle a importancia que en realidade ten, pois se poden chegar a tomar unha serie de medidas que acaben salvando vidas, vale? Por lo tanto, todo o que poidamos facer da nosa man para visibilizar esta violencia, para concienciar a xente de que se involucre con violencia machista, violencia de xénero, vamos, contra as mulleres, acaba salvando vidas ao final, vale? Pois a esa porque teñen un poquinho máis de información, porque acaban enterándose do que están sufrindo, pois é un parte de violencia, vale? Xa sexa psicolóxica, xa sexa pois o que sea, vale? E nada, vamos a tocar, por suposto, como xa tocamos 50.000 veces e como vamos a volver a tocar todas as veces que faga falta, todos os días se fai falta tamén, pois todo eso que decimos todos os días, vale? Para empezar, pois vamos a buscar a definición do que ven sendo a violencia de xénero, vale? Para elo, pois fun o Instituto das Mulleres, vale? Teñen a definición de violencia de xénero que empeza: a violencia de xénero ha sido e segue sendo unha das manifestacións máis claras da desigualdade, subordinación e de relacións de poder dos homes sobre as mulleres. Este tipo de violencia básase e exércese pola diferencia subxectiva entre os dous sexos. En poucas palabras, as mulleres sufren violencia polo mero feito de ser mulleres, e as víctimas son mulleres de calquer estrato social, nivel educativo, cultural ou económico. A violencia de xénero é aquela que se exerce sobre as mulleres por parte de quenes estén ou hayan estado ligados a elas polas relacións de afectividade, parellas ou exparellas. O obxectivo do agresor é producir dano, conseguir o control sobre a muller, polo que se produce de maneira continuada no tempo e sistemática na forma como parte dunha mesma estrategia. Vale, Lei Orgánica 1, pois isto, vale, artigo 1 da Protección Integral de Violencia de Xénero: todo acto de violencia que, como manifestación da discriminación, a situación de desigualdade e as relacións de poder dos homes sobre as mulleres, se exerce sobre estas por parte de quenes sean ou hayan sido os seus cónyuxes ou de quenes estén ou hayan estado ligados a elas por relacións similares de afectividade. Aínda sin convivencia, que teña ou poda ter como resultado un dano ou sufrimento físico, sexual ou psicolóxico para a muller, así como as ameazas de tales actos, a coacción ou a privación arbitral da liberdade, tanto se produce na vida pública como na vida privada. Declaración sobre a eliminación da violencia contra a muller: todo acto de violencia basado no xénero que ten como resultado posible o real un dano físico, sexual ou psicolóxico, incluídas as ameazas, a coerción ou a privación arbitral da liberdade, xa sexa que ocurra na vida pública ou na privada.
Vale, pois con isto vamos a dar coa definición do que ven sendo a violencia de xénero, vale? O que nos deixa claro, o que collemos como resume de todo isto que acabamos de leer, é que toda esa violencia que exerce o home, vale? Que, pois, que poida ter unha relación conyugal cunha muller e que acaba exercendo toda esta violencia ao chegado un punto porque levan unha serie de un tempos asuntos e acaba pensando e actuando como se esa muller fose a súa propiedade, vale? Pois isto leva a que actúe como se fose del únicamente, como se non puidese tocalo ninguén, etcétera, etcétera, vale? E obviamente vai ser víctima de violencias, vale? Moitas veces psicolóxica, porque acaba exercendo unha manipulación psicolóxica sobre a víctima na que moitas veces fai pensar a víctima que é a culpable de toda esa violencia que está recibindo, vale? É moi típico, eu acordome ir a ver unha obra de teatro, vale? Que precisamente expoñía casos, non sei cantos eran, pero de casos reais de mulleres que habían decidido pois ceder a súa historia anónima, por suposto, nunca dan os seus nomes, pois as persoas que acababan interpretando estas escenas dos seus casos, vale? Nun deles, pois, cando chegan a romper pouco a pouco, te explican, vale? Calquera que tal, pois que ao principio nunca son así, se acaban convertindo co paso do tempo, vale? Despois van cruzando unha serie de liñas rojas, pois que a persoa como ou a parella, a muller, pois como ao final ten unha relación afectiva con el e ves enganchado, pois acaba consintindo, vale? De certa maneira, ou acaban pois falando, etcétera, etcétera. Eso pasa, deixase pasar, consíntese ao final, aínda que se fale, pois eso ao final se o fai unha vez, según din os datos, vale? As estadísticas, sempre vai volver a pasar, vale? Por lo tanto, pois hai unha liña roja, chegase incluso a chegar as mans, vale? A sobrepasar esa liña roja, eso ten unha serie de consecuencias. Vamos a ver un vídeo, de feito vamos a miralo ahora, que fala precisamente pois desa violencia psicolóxica que empeza, vale, pois co control, como se fose unha posesión dela, como se tivera que dar explicacións de todo, e precisamente eso que fai é destruir unha relación, vale? Se nós poníamonos a interpretar por que temos unha relación con alguén, vale? Precisamente pois porque temos unha serie de sentimentos hacia esa persoa, e esa persoa, todos esos sentimentos que nos proporciona, nos o que queremos é convivir con esa persoa, vale? Ter unha relación pois que no noso día a día, en a nosa vida, chegado un momento, pois decidamos que esa persoa nos acompañe por todo eso que nos aporta, vale? Nos fai feliz e nos fai contento, o que máis queremos pois é convivir con esa persoa e que esa persoa forme parte da nosa vida porque pois a quere, vale? Créase esa relación afectiva como tal. Por lo tanto, se nos basamos no que é a felicidade, se a definimos como tal a felicidade, chegamos á conclusión de que hai un momento no que cando o home empeza a exercer toda esta violencia psicolóxica para terla manipulada, para terla controlada e tal, empeza a destruir ese principio polo que se acaba llevando esa relación, vale? Chegando a unhas formas e chegando a acabar pois destruindo por completo todo eso que estiveron construindo, que obviamente o que fai é facer que a relación se dinamite, vale? Por lo tanto, nese momento a muller pasa a ser unha víctima, vale? Porque obviamente afectivamente ten unha serie de sentimentos hacia esa persoa que lle fai moi difícil desprenderse dela nese momento, precisamente eso que lle custalle moitas veces pois denunciar, aparte de toda a manipulación psicolóxica que as ameazas e a coacción que poida estar sometida por parte do home, vale? Exercendo pois toda esa violencia contra ela. Chega un momento pois que como que cambia esa posición e o home sempre ten que ser o que ten o mando, o que manda, o que etcétera, etcétera, vale? O que ten esa relación de poder que vamos a ver ahora que nos lo van a explicar, vale? Por lo tanto, o importante é precisamente eso, vale? Entender que é unha relación que ti non queres que
que unha persoa viva sometida a ti polos teus designios, obviamente. Cando queres ver a túa parella feliz ao teu lado, o único que queres é que precisamente desarrolle a súa vida como a ela quere, vale? Precisamente unha forma de facelo é que ela desarrolle a súa vida como ela quere e que ela soliña chegue á conclusión, queira ela pola súa propia voluntade, que a pesar de desarrollar a súa vida como ela quere que a súa parella este con ela, vale? O que non pode ser, pois, ese cambio de relación, vale? Ese cambio de poder que o que fai por parte do home, por medo a perdela, por sometela, porque a empeza a concebir como unha posesión e non acepta o feito de que pois vaya a estar con outra persoa, etcétera, etcétera, pois empeza a sometela, vale, e a cambiar, e obviamente a non deixar que faga a súa vida, a non deixar pois que desarrolle a súa vida plenamente e que sexa ela quen decida, vale. Precisamente por eso ese cambio, esa relación de poder que pode haber aí, que se acaba sometendo precisamente a muller ao yugo do maltratador, vale? Que pasa a ser nese momento un maltratador, pero que xa el de por sí pois carece dunha educación en igualdade, carece por suposto, chega un momento pois que xa non pode ter ningún aprecio hacia a persoa coa que convive, vale? Porque principalmente ese é o objetivo primario, vale? Mirar feliz a persoa coa que estás convivindo precisamente por convivir contigo, e non mirala mal porque ou sometida ou estar pasando mal, precisamente porque convive contigo, eres un maltratador, a tes sometida e estás exercendo toda esta violencia contra ela, vale? Eu creo que isto é o principal, é o que nos temos que dar conta, como cambian esos papéis, e o que pasa é que precisamente se aproveitan pois de esa sensación que ten a muller, vale? De ese apego que lle impide moitas veces pois tomar unha decisión o máis lógica posible, senón que ao final esos sentimentos máis a manipulación por parte do maltratador pois acaba xogando na súa contra e acaba tomando unha serie de decisións que é precisamente non denunciar e non desprenderse de isto, obviamente pois tal, vale? Pero precisamente despois, co paso do tempo, acaba destruindo por completo pois calquer sentimento bo que poidera ter esta muller que está sendo maltratada polo seu maltratador, vale? Porque precisamente é todo o contrario, non en ningún momento vai a poder sentir algo bo por unha persoa que a ten sometida, vale? Vale, vamos a empezar a mirar a acotación de todo isto, vale? É moi importante mirar cantas mulleres morren o día, vale? Son asesinadas por as súas parellas ou familiares no mundo, vale? Estamos a falar de 137 mulleres e nenas son asesinadas polas súas parellas ou familiares cada día, vale? En 2024, 50.000 mulleres e nenas morreron a mans das súas parellas ou familiares unha cada 10 minutos. Según novos datos publicados hoxe pola oficina, isto é de novembro de 2025, en Nacións Unidas contra a droga e o delito e a ONU das mulleres, vale? O que sacamos aquí é que cada 10 minutos, o ano pasado, iba morrendo unha sola muller, vale? Cada 10 minutos unha muller morría a mans das súas parellas. E nenas, estamos falando tamén de nenas, vale? Isto é moi grave, vale? Eu non sei se chegamos a traballar este concepto ali, pero se nós ao final estamos falando de que isto é como un xenocidio, pero contra as mulleres, vale? O que ven sendo un xenocidio de xénero, porque prácticamente estamos a falar de 50.000 mulleres e nenas que morreron en 2024, eso é unha salvajada. Se nos poñemos a mirar os datos de todas as persoas que morreron, por exemplo, no xenocidio que se está levando a cabo en Gaza, se nos vamos ao xenocidio, vale, que se está levando a cabo en Gaza, vamos a mirar que ao longo de 2 anos, vale, ao longo de 2 anos morreron 67.000 palestinos, vale, entre eles, moitos deles, moitísimos, a gran maioría nenos, vale, estamos falando aquí, pois, dos feridos, vale. Se nos vamos agora, pois, aos datos de violencia de xénero, vale, das mulleres que morreron en 2024 solo nun ano en todo o mundo, pois estamos a falar de 50.000. Por lo tanto, isto pode considerarse xa
como un xenocidio, vale, pero contra as mulleres, porque as mulleres están morrendo ás mans das súas parellas, vale? Isto que nos di é algo moi grave, é algo que, a pesar de a xente querer convivir con todo isto, vale? Querer convivir con toda esta violencia sen preocuparse, sen involucrarse nela, quitándolle a importancia que en realidade ten, o que está pasando é precisamente que estamos sendo en parte cómplices, vale? O non involucrarnos del todo con este tipo de violencia, vale? Por lo tanto, se está levando a cabo un xenocidio contra as mulleres, están morrendo 50.000, morreron en 2024, supoño que aínda non habrán saído pois todos os datos de 2025, pero o que de feito é unha noticia moi alarmante, non? E se o comparamos, por exemplo, co que está considerado un xenocidio a día 12 pola ONU e polas demais organizacións, nos vamos á Franxa de Gaza, as cifras rondan o mesmo, vale? E precisamente na mitade de tempo do que se leva levando a cabo o xenocidio, vale? Esa limpieza étnica. Por lo tanto, isto é unha limpieza de xénero, os homes están levando a cabo unha limpieza de xénero precisamente contra as persoas coas que máis deberían protexer e contra os que deberían eliminar a gran parte da violencia, porque o sentimento que ti podes ter hacia unha parella é precisamente o de protección, o de querer vela ben, e nunca o de xerarlle tanto dano como para chegar a matala. Por lo tanto, aquí está habendo algún problema, vale? O que nos chega a dicir isto, pois hai que tomar cartas no asunto, vale? Hai que empezar pois a implementar unha serie de educación, a endurecer unha serie de medidas, vale? Pois que obviamente chegue aos oídos desta xente que está disposta a chegar a estes extremos, que as consecuencias van a ser moi duras, vale? Pois moitísimo máis tempo de cárcere. Unha das cousas que me queixo moito cando estamos mirando as noticias todos os días son as penas tan baixas precisamente por violar ou por violar a menores de idade, cosa que debería ser terrible, debería estar castigado con unhas penas de cárcel brutales, vale? Tal así como para intentar disuadir de por sí do que eso significa. Por lo tanto, visibilizalo moito máis e, por suposto, a educación, vale? Aquí estamos cansados todos os días de falar, de intentar involucrar pois a todos en este tipo de educación, precisamente para eliminar toda esta violencia que se xenera contra as mulleres, vale? Que se acaba costando pois todas estas vidas. Vamos a mirar os datos solo en España, vale? Ao longo de todos estos anos, e vamos a ver como é unha salvajada a cantidade de mulleres que morren ás mans das súas parellas, vale? De feminicidios todos os anos. E se nos vamos a 2020, a 2020, vamos a ver unha cifra de 88 asesinatos que non é moco de pavo. Estamos a falar precisamente de que están a morrer 88 mulleres a máis das súas parellas todos os anos. Eso como mínimo, porque non vamos a volver a ver as cifras de 80 nos seguintes vindeiros anos, vale? Precisamente isto va en aumento. Reduciuse a 82 no 2021, pero é que a partir de 2021 xa chegamos ás tres cifras, vale? Xa podemos ver como pero que a diferencia é que son uns datos que alarman solo nun país, nun ano, que se estén levando a cabo todos estes feminicidios, vale? Que cheguen precisamente ás cifras, ás tres cifras. Podemos ver o que a diferencia dende 2022 a 2025, pois siguen sendo pois como moito 5 ou 8 mulleres, pero que a norma é que este rondando a estas cifras. O ano pasado, pois 100 mulleres acabaron asesinadas ás mans das súas parellas, vale? E isto é unha cifra alarmante, no que levamos de ano xa van 36 mulleres, e que non son poucas, vale? Ti reúnes a unha marabunta de 100 persoas nunha plaza e son moitas persoas, vale? Ese é precisamente o número de mulleres que morre o ano ás mans das súas parellas, e non todas elas pois son persoas maiores, vale? Moitas delas son nenas, xóvenes e precisamente víctimas de rapaces dunha xeneración que non recibiron nunca unha educación feminista que os involucrara directamente na eliminación destas violencias. Por lo tanto, aquí, moi lonxe de quitarlle
pois toda esta importancia, volvemos a facer un capítulo especializado en todo isto, precisamente para intentar involucrar a todas as persoas precisamente nesta loita, vale? Porque non é unha loita tal, involucrarnos no noso día a día, cada violencia de xénero que miremos, cada nota de violencia, xa esa verbal, xa esa sexual, xa esa cosificar a unha muller pola súa apariencia, por como viste, por lo que sexa, vale? Todo eso ao final acaba generando unha serie de violencia en grupo, se normaliza discriminar este tipo de mulleres e tal, e ao final o que acaba pasando é precisamente que na casa pois acaban mirándose situacións moi parecidas a estas, vale? Vamos a ver agora un vídeo no que nos vai a mostrar a realidade. Bueno, aquí nos van a falar en un vídeo de 2 minutos, van a resumir un pouco o que ven sendo a violencia de xénero, vale? Non toca a violencia psicolóxica, pero nesas aprofundizamos nos despois, vale? Porque a psicolóxica é moi importante aínda que non o pareza, vale? Porque acaba exercendo unha serie de violencia contra ela que o que acaba facendo é manipulándoa, vale? E acaba facendo que crea que é culpa dela todo o que está pasando, todo o que está sufrindo, cando en realidade é precisamente o maltratador o que somete, crea ese ambiente, vale? No que ela acaba sendo víctima, vale? E isto, precisamente a psicológica, é a que ten secuelas de por vida, vale? Porque un golpe desaparece, vale? Un golpe ao cabo dun tempo desaparece todo eso, vale? Pero a violencia psicolóxica é a que perdura de por vida, e eso é algo que non ten solución. Podes ir a terapia durante moito tempo, podes estar loitando contra ela, pero o que vai pasar é que vai ter que convivir con ela, vale? O pasado un tempo, pois xa non se acordará tanto, acabará distanciándose desa violencia psicolóxica sufrida, pero iso é algo que queda aí de por vida, vale? Todo ese maltrato, toda esa violencia psicolóxica, vale? Vamos a ver un vídeo que nos vai explicar pois a violencia de xénero. La violencia de género en general se define como aquella forma de violencia que se basa o se magnifica por relaciones de género, porque las relaciones de género son relaciones de poder. ¿Por qué es más probable que ocurra con las mujeres? Porque históricamente y tradicionalmente las mujeres somos las que hemos sido posicionadas dentro de un lugar frágil. La violencia de género en general se divide o se subdivide en distintos tipos. La que es más común o la más conocida tiende a ser la violencia física, que es la violencia que tiende a dejar marca, que es de alguna manera la más fácil de identificar. Pero luego tenemos todas otras formas de violencia que en general no identificamos como tales. Por ejemplo, violencia sexual en lugares que son muy difíciles de identificar. Y luego tenemos la violencia económica, que es una violencia que también tenemos muy poco identificada. 84% de los hombres no paga la pensión alimenticia. Un hombre que paga la cuenta en una cita y luego exige algo a cambio por haber pagado la cuenta. Toda relación de violencia tiene a la base una relación de violencia psicológica, que es esta idea de disminuir al otro. ¿Cómo se supera la violencia de género? Es un problema social, justamente por todos los niveles que involucra. Por desgracia, cuando no operan los mecanismos para condenar la violencia, para denunciarla, las que se terminan haciendo cargo de la violencia, que lo hacemos hoy, son justamente las mujeres quienes son las víctimas. Entonces hay un montón de cosas que tenemos que empezar a hacer en los distintos niveles, desde lo más cotidiano hasta lo más institucional y económico respecto de la violencia. Lo que uno podría aspirar es justamente a cambios sociales, y eso implica hacernos conscientes cada vez más de la violencia y sobre todo de aquellas conductas que aparecen como pequeñas e irrelevantes, que son de alguna manera la base de violencias mucho más complejas o evidentes como la violencia física o el femicidio. Vale, un breve resumen, vale, do que ven sendo a violencia de xénero, vale? Podemos ver toda esta violencia que acaba sufrindo as persoas. Que pasa coa física? A física é verdad que é moito máis fácil de identificar e tendemos a empatizar máis con ela, vale? O miralo, pois, o de poñerlle, creo que está bastante normalizado nunha gran parte da sociedade, vale? Dos homes, criticar moito, vale, a todo este home que lle poñe unha man encima a unha muller, vale? Eso sí que está bastante normalizado, pero despois non tendemos a empatizar tanto coa violencia psicolóxica, con todo isto que pasa a muller durante todo este tramo de relación, co que pasa no día a día, isto é moi grave, vale? Porque por exemplo, por poñer un exemplo,
A violencia psicolóxica o maltrato psicolóxico tende a aislar as persoas, vale? Que son víctimas precisamente polo medo a non ser creídas, a que non lle tomen en serio cando vai denunciar isto, moitas veces pois por presión social, vale? Tenden a ter unha conducta pois moito máis depresiva e todo isto precisamente por este estado que lle acaba xenerando o maltratador a súa parella, vale? Que pasa? Que se nós como persoas na nosa educación dende pequenos nos machacaron, nos meteron na cabeza, nos concienciaron, nos formaron para entender como hai que tratar unha víctima que está sendo violencia, está sendo maltratada, está sendo víctima de violencia de xénero, vale? 2, como saber identificar este tipo de tal, vale? 3, a saber identificar todos os síntomas, vale? Todas as ramas que ten a violencia de xénero, vale? Para poder axudar tanto aos demais, vale? E saber como hai que actuar nestes casos, como nós para saber identificalo cando vayamos a intentar ter unha relación de parella con alguén. E 3, precisamente, para combatir a día de hoy, a día 12, pues todas estas persoas que están sendo víctimas, vale? Se nos tomamos unha serie de protocolos a nivel personal no noso tempo libre para combatir, saben? Empezar a formarnos toda esta xente, vale, que pois está tan preocupada de decir que non todos os homes somos iguais, pero precisamente a forma de mostralo é actuando, vale, concienciándose, buscando información, e dicir, eu non penso pasar ningunha máis. Cada vez que mire, vou a formarme, vou a especializarme neste tema, porque é algo de feito, mirando a gravedade, como que o podemos comparar cun xenocidio que se está levando a cabo agora, vale? Este número de persoas, de mulleres asesinadas, vale? Non estamos falando xa as mulleres que están sendo víctimas de maltrato actualmente que non se sabe, porque obviamente a muller que morre hoxe víctima do seu maltratador, vale? Da súa parella, é un maltrato que saben dende anos, non é algo que se dé dun ano para outro, que se coñezan 3 meses e isto xa empece, vale? Senón que é algo que parece ser vai evolucionando e se dá dentro do ámbito da parella, vale? E precisamente, pois xa non estamos entrando dentro das que están sendo víctimas agora, que nós, o sea, os círculos cercanos, tanto da muller como do home, temos que ter unha serie de información que nos axude a prever pois o que está a punto de pasar, vale? Pero é que precisamente tan importante como que a gravedade é que podemos comparar as víctimas dun ano a mans de violencia de xénero, vale? De feminicidios as mans das súas parellas cun xenocidio que se está levando a cabo, vale? E ese xenocidio, todo ese reconto de mortes que están encima da mesa, precisamente se dan ao longo de 2 anos, non en todo un ano, vale? Por eso pareceme tan importante facer este énfasis e darnos conta de que hai que combatilo moito máis grave, vale? É verdade, pois que estamos extrapolando, pois unha cousa é que se este dando nunha zona, é brutal matar a todo eso nun conxunto reducido, isto é pois nun ámbito, o sea, en todo o planeta, vale? Ou en todo o que se recolleu, entendo que todos os datos de todos os países que se recolleron, pois todos os feminicidios, vale? Pero é que isto precisamente amosa que non é só dun solo sitio, non unha violencia que se este exercendo nun sitio en concreto, senón que é unha violencia que se está exercendo en todo o mundo, vale? É unha violencia que se está normalizando e que son 50.000 homes que ao longo dun ano acabaron matando as súas parellas, vale? E son moitas, e son moitísimas, e non é moco de pavo, e precisamente por eso, pois, o que merece toda a nosa atención, e o que merece precisamente, pois, empezar a preguntar, en vez de empezar a dicir, ou de dicir, pois, eu non son así, eso comigo non vai, empezar a preguntar, vale, que podo facer eu? Como podo axudar, vale? E se todos poñemos da nosa man, acabamos eliminando todas esas violencias, vale? Eu creo que o decimos todos os días, pero sin dúbida non nos vamos a cansar de dicilo hasta que se reduzca ese número e hasta que a xente se acabe involucrando vale? Como podemos ver tamén, o que podemos mirar é que
a medida que van pasando os anos, as sociedades, sobre todo as mulleres, están moitísimo máis concienciadas nesta loita, vale, contra a violencia machista. Nesta loita contra a violencia que se exerce contra as mulleres e contra os homes que exercen toda esta violencia contra as súas parellas, vale? Pero isto creo que non é coincidencia, isto é unha divagación miña, vale? Que creo que non é coincidencia precisamente que isto se este dando, vale? A medida que vai crecendo esta formación, vale, este coñecemento sobre as violencias machistas e o saber identificar a un maltratador e todo isto, co aumento tamén dos feminicidios, vale? Creo que pode ser pois que a muller o estar máis informada, pois tamén sabe mellor como actuar, e o home, pois o velo como unha posesión, pois como podemos ver en moitos casos, non acepta que a muller queira divorciarse, cosa que hai anos pois as mulleres aguantaban e non se divorciaban, etcétera, etcétera, e agora pois pode ser que se estén planteando pois o divorcio ou ter unha relación con outra persoa, e precisamente isto o que leve a un home pois nese estado, vale, nese estado patético e cobarde de coller e acabar matando, vale, a súa parella. Como divulgación miña, vale, pero obviamente eu o único que fago é informarme todos os días, é unha conclusión que saco eu, non digo que é eso que pasa, vale? Vale, vamos co vídeo. Este profundiza un poquinho máis nun caso concreto de violencia que se pode dar, bueno, concreto non, senón que debe ser común, vale, dentro da parella cando se exerce este tipo de violencia, que este tipo de violencia psicolóxica que se dá, vale, o método que ten o manipulador ou maltratador, pois de ir manipulando, de facerlle creer a víctima pois que ou foi ela culpable, ou simplemente quitarlle peso, vale, tela aí pois prendada, aproveitándose pois de ese afecto que lle ten, vale, o seu maltratador. Vamos a ver o vídeo, porque non deixa ninguén indiferente, vale? A mí nunca me han puesto la mano encima, para nada. Oye, ¿por qué no en vez de estar viendo la tele te sales a correr? Ya estás bien gorda. ¿Está? ¿Ni creas que te voy a sacar así? ¿Qué tienes? Pareces una... ¿Cómo voy a parecer? Cámbiate, cámbiate. Cámbiate. Y apúrate que ya es bien tarde. Hola. Hola, ¿qué pasa? ¿Dice qué? Es un amigo de la escuela. ¿Amigo de la escuela? ¿Algo de comer, verdad? No, no voy a comer, cálmate. ¿Por qué lo saludas así? Oiga, si nunca me escuchas cuando tengo que hablar contigo, siempre te terminas enojando y Ya, haciendo dormir. ya estuvo bueno de tus dramas. Por favor. Ya estoy cansado que todo lo quiera resolver llorando. No Ya quiero estuvo bueno, resolver déjame en paz. nada. No tenemos nada que hablar. Ya. Te lo juro que yo ni siquiera la hablé. Ella fue sola. ¿Violencia yo? ¿Cómo crees? Esas cosas no me pasan a mí. Le pasa, no sé, a otra gente. Yo no soy ninguna víctima, y mucho menos de maltrato. Jamás. No es como que me tenga que estar preocupando. ¿O no? Vale, pois se nos plantees aí nos amosa unha realidade dunha muller, vale, que está vivindo pois nunha relación, parece que se leva moito tempo, se están vivindo xuntos, e ele empeza a tomar unha serie de medidas, vale? O primeiro, pois non ten en conta como se poida sentir ela, empeza a criticar o seu aspecto físico, cando, bueno, pois unha relación sana, vale, o aspecto físico pasa a un segundo plano, a un segundo ou un tercer plano, chega un momento pois que non importa, o que te importa pois é como esa persoa, vale, todo eso. Obviamente non é polo físico polo que hai que escoller unha parella, vale, pero el empeza pois esa relación tóxica na que todo lle bota en cara, non ten en conta pois como se pode sentir ela, non empatiza cos seus problemas, vale? Podemos ver como cada vez que ela pois presenta un problema, dille que todo soluciona chorando, e precisamente por como se sinte
cando intenta expresarse, vale, coa súa parella e que non a entende, que o outro o único que intenta pois é estar a súa vida e non lle interesa absolutamente nada o que ten que ver coa súa parella, vale, chega un momento pois que obviamente cruza esa línea roja, vale, e pouco a pouco va a máis, mentras tanto ela pois sigue coaccionada, sigue pois aguantando, vale, e normalizando pois unha situación que obviamente cruza unha serie de líneas e non é que consente. Pois esa é a realidade de moitos, vale? Pois ir pasando, verse metido de pleno, vale? Cando se queren dar conta, pois vanlle quitando importancia e ao final pois están metidos de pleno nunha relación na que son víctimas de maltrato e non son conscientes sequera, vale? Porque unha persoa que recibe, pois xa dende pequeno, esta formación, sabe identificar todo isto, centrándose sobre todo en acusar, vale, en que é o home o que ten que cambiar a súa actitude aí, que non é ela, vale, porque ela podemos ver, sobre todo no caso que nos expón, como vai aguantando todo, vale, consíntelle absolutamente todo hasta chegar a un punto. Entonces ele é o que non aprecia eso, ele é o que non ten os ollos para mirar a realidade, vale, vivindo pois a súa vida pois absorto, vale, nesa modo. Non podemos pasar de largo neste tipo de casos no tema da violencia de xénero sen tocar o tema da saúde mental, vale? Como ben explico no libro, como ben explico no capítulo de saúde mental, pois todo aquelo que conleva un enfrentamento físico, vale, leva por detrás pois certo trastorno mental, vale, que produce ese enfrentamento, vale, o querer provocar violencia contra os demais. Unha persoa que está ben mentalmente, que está estable mentalmente, pois non exerce violencia contra ninguén, vale, non vive a súa vida buscando enfrentarse, buscando pelear, buscando parecer sempre o mellor, buscando aparentar ser algo que non é, etcétera, etcétera, vale, eso non é o que fai unha persoa que ten a saúde mental plena. Mentras tanto, como vemos neste caso, vamos a achacalo este caso porque é o que nos expoñen, vale, entendo que ten unha base por detrás no que está basándose en feitos reais, vale, en situacións reais de mulleres que viven esta serie de situacións, se nós nos centramos neso, chegamos á conclusión de que pois ela, se miramos, non ten absolutamente ningún problema, o único que quere pois é que ela entenda, que el lle faga un pouquiño máis de caso, vale, e obviamente que empatice máis con el. Ela, por exemplo, pois cando podemos mirar o do vestido, amósallo a modo de mira o que me puxen, gustache tal, e mentras tanto el, pois como a quen, dándolle órdenes como se tivese, como se poidese decidir como se vai vestir ela, vale? Pero sempre tendo como se fose unha propiedade del, que non hai ninguén que poida mirala ou que poida tal, senón que el acaba pois sometendo, vale? Polo tanto, miramos que ao final, mentras unha persoa, que ela neste caso, intenta levar unha relación sana, vale, intenta levar unha relación normal de parella na que os dous se entendan, os dous pois tal, tendo como se di, bueno, obviamente non parece que ela teña ningún tipo de trastorno, aparte, obviamente, de seguir aguantando isto, pero é precisamente porque é víctima dunha manipulación, mentras que él sí podemos ver que non se comporta normal, que obviamente ten algún tipo de trastorno mental que acaba afectando, pois obviamente a relación, vale? Acaba pois condicionando a relación e esa persoa pois non está capacitada pois obviamente para non ten dereito a exercer esa violencia que exerce nin esa posesión, vale, como tal. E ao final que pasa? Pois podemos ver como vai acabar ter que indo a terapia a víctima, vale, precisamente para intentar tratar, vale, para intentar solucionar pois toda a violencia que lle xenerou a outra persoa, que obviamente vai de deixar secuelas psicolóxicas, eso é así. Mentras que o outro, pois, como moito vai á cárcel, pero el vai seguir pensando, non vai haber ninguén que lle faga ir o tal, e vai seguir pensando pois que a culpa é dela, porque así como pensa
un maltratador, vale? Sempre acaba, como él sempre tende a victimizarse e a facer dos demais como seus agresores, o que pasa cando todo isto, o que pensa, pois é que a culpa foi dos demais, que non foi del, que obviamente él non ten que cambiar absolutamente nada, senón todo o contrario, vale? Ao final, pois é a víctima que ten que ir a terapia, que ten que pagar un psicólogo a súa man, e ao final, pois acabar mellorando, acabar entendendo certas cosas, vale? Coa axuda dun terapeuta, mentras que él pois vai seguir facendo o mesmo, vale? De feito, podemos mirar todos os días nas noticias de feminicidios.net como a maior parte deles pois teñen múltiples denuncias, o sea que siguen exercendo esa violencia, non recapacita en ningún momento e moitas veces con distintas parellas, vale? Eso é algo que miramos todos os días, é unha realidade. Por lo tanto, él nunca cambia, en cambio a víctima pois queda destrozada de por vida despois dunha relación cun tipo como estes. Obviamente hai que empezar a formarse, vale? Parece moi importante, pois en todos os ámbitos, empezar a colocar a formación necesaria para saber identificar este tipo de violencias, vale? E pouco máis, vale? Vamos agora pois a mirar un vídeo que teño aquí preparado, vale? Que nos vai falar sobre educación e xénero, vale? Desigualdade en cifras e realidades. Pois é un vídeo de 5 minutos, casi 6 minutos, pero é bastante completo, tocan unha gran parte de toda esta realidade das mulleres, vale? Así podemos tocalo e despois reflexionar por riba, vale? Vamos a miralo. Las mujeres llenan las aulas, pero siguen sin llegar a los puestos de poder en la educación. Estamos acostumbradas a ver mayoría femenina en las clases, en los pasillos de la universidad, incluso en muchas profesiones docentes. Pero cuando subimos a los niveles más altos, decisiones, ciencia, liderazgo, la cosa cambia. ¿Por qué? ¿Qué está fallando si ya somos muchas en el sistema educativo? Hoy hablamos de educación y género, un análisis necesario sobre la desigualdad que aún persiste incluso en los espacios donde parece que ya hemos ganado terreno. En este episodio te cuento cómo ha evolucionado la situación de la mujer en el ámbito educativo, qué avances se han logrado a nivel internacional y en España y por qué sigue siendo urgente aplicar una perspectiva de género en las políticas educativas. Esto es La Compi de Clase. Bienvenidos al canal. La situación de la mujer en el mundo, objetivos sí, pero con matices. Las políticas globales han impulsado muchas iniciativas para avanzar en igualdad, entre ellas los Objetivos de Desarrollo del Milenio y la Conferencia de Beijing, que plantearon metas claras sobre la educación y la equidad de género. Aunque en muchos países se han logrado avances significativos en el acceso a la educación básica para las niñas, aún queda mucho por hacer en cuestiones de permanencia, calidad educativa y oportunidades reales para mujeres y niñas en contextos vulnerables. La brecha se amplía en la secundaria, en la educación técnica y especialmente en el acceso a carreras científicas, tecnológicas y de liderazgo. El mensaje es claro, no basta con estar dentro del sistema, también hay que transformar su estructura. Educación y género en países desarrollados. La ciencia no es neutral. En países como los de la Unión Europea y en concreto en España, las mujeres han alcanzado cifras históricas de participación en todos los niveles educativos, pero la presencia no siempre significa igualdad. En el ámbito de la ciencia, las mujeres siguen estando subrepresentadas, menos becas de investigación, menos presencia en carreras STEM, ciencia, tecnología, ingeniería y matemáticas, menos puestos de responsabilidad en laboratorios y universidades. Este fenómeno tiene nombre: techo de cristal, una barrera invisible que impide a muchas mujeres avanzar profesionalmente a pesar de su talento y formación. En España, aunque las mujeres son mayoría en las universidades como alumnas, siguen siendo minoría entre los catedráticos, en las direcciones de centros, en los comités científicos y en los puestos de decisión. Si este tema te interesa tanto como a mí y necesitas ayuda para tus trabajos, PECs o exámenes del grado en educación social, recuerda que en nuestra web compideclase.es tienes a tu disposición a una compañera asistente. Allí encontrarás recursos, consejos y apoyo personalizado para cada asignatura. No te lo pierdas. La mujer en el sistema educativo español. Más presentes, pero no más visibles. Cuando miramos el sistema educativo español, nos encontramos con un panorama lleno de contrastes. En los estudios universitarios, las mujeres representan más del 55% del alumnado.
En algunas carreras, como educación, psicología o enfermería, son mayoría absoluta, sin embargo, en ingenierías, matemáticas o física, siguen siendo minoría. Como docentes, también son mayoría en etapas como infantil y primaria. Pero a medida que subimos en la jerarquía del sistema educativo, su presencia disminuye, menos directoras, menos inspectoras, menos cargos de alta responsabilidad. Esto tiene un impacto directo en los modelos que se ofrecen a las nuevas generaciones. Si las niñas no ven a mujeres liderando, investigando o decidiendo, será más difícil que se imaginen a sí mismas en esos lugares. La investigación también tiene género, datos que hablan por sí solos. Dentro de nuestras propias fronteras, los datos muestran que el desequilibrio de género no es cosa del pasado. Las catedráticas universitarias siguen siendo una minoría respecto a sus colegas varones, incluso en áreas donde las mujeres son mayoría como estudiantes. En premios de excelencia, como el Premio Extraordinario de Bachillerato o las becas de excelencia, aunque los resultados están algo más equilibrados, aún persisten sesgos y diferencias en las tasas de éxito por género y tipo de estudios, ¿no? Uno de los casos más llamativos es el de las mujeres ingenieras. Aunque su número ha aumentado, siguen estando por debajo de los hombres y muchas veces se enfrentan barreras estructurales, estereotipos y falta de referentes que condicionan tanto su entrada como su permanencia en el sector. Todo esto se relaciona directamente con el liderazgo educativo y el género, porque educar con perspectiva de género no es solo revisar libros de texto, también es preguntarse quién toma las decisiones, quién dirige, quién investiga y cómo se distribuyen los reconocimientos y los recursos. Estar no significa tener poder. Que haya muchas mujeres en el sistema educativo no significa que haya igualdad. Aún queda mucho camino por recorrer para lograr una educación verdaderamente feminista, que no solo incluya a las mujeres, sino que transforme las estructuras que históricamente las han relegado. La igualdad de género en educación no se logra con presencia, sino con cambios reales en las aulas, en los contenidos, en las oportunidades y en los espacios de poder. ¿Y tú? ¿Has sentido alguna vez que ser mujer ha condicionado tu experiencia educativa o profesional? ¿Qué crees que falta por cambiar? Déjamelo en los comentarios o en redes. Si te ha interesado este tema, no olvides seguirnos en Spotify, YouTube, TikTok e Instagram. Además, déjanos un comentario con tus opiniones o dudas. Nos amosan unha realidade que é así, vale? As mulleres, pois, hai anos pois, que están ocupando uns poucos máis espazos, vale? Pero se nos vamos o que ven sendo as cúpulas, vale? As persoas pois que máis arriba están, pois non chegan aínda a romper eses teitos de cristal, vale? Precisamente, eso é unha consecuencia de que o feminismo se fai de abaixo para arriba e non de arriba para abaixo, vale? Se nos basamos pois no sistema piramidal no que está basado o sistema económico, vale? O sistema económico é, por suposto, pois a jerarquía que con elo conleva. De feito, esa jerarquía non entende, non concibe un mundo sen líderes, vale? Non concibe un mundo no que non exista absolutamente ningún líder, vale? Concibe un mundo no que sempre se nos fixamos, pois a jerarquía nun traballo, a xerarquía nunha empresa, a xerarquía en calquer lado donde vayas, sempre hai un jefe, sempre vai haber un jefe, en ningún momento se concibe a idea de eliminalo por ningún motivo, vale? Aínda que ti queiras pensar pois que o xefe tal é unha persoa que sigue aí, o único que estás a facer é o seu traballo, el vai seguir cobrando por facer menos aínda, vale? O sea que o caso é que a xerarquía é a que é o propio sistema económico o que a establece así, vale? Precisamente para eso, porque unha vez hai un xefe, sempre acaba, pois, mandando sobre os de abaixo, vale? Pero o xefe normalmente, moitas veces, ten a xente por riba. E cando non é así, podemos ver no caso de Florentino o que pasa e o que ten, vale? Cando se fai feminismo, se empeza a criticar todos estos postos de traballo, todas estas políticas de empresa que non teñen, vale, esa igualdade a hora de esa igualdade en plantilla, pois isto simplemente é pois por intentar lavar a cara, vale, por intentar amosar algo de portas para fora, o que vai pois é introducirse nun intermedio da plantilla pois esa combinación, vale, de muller-home e intentar igualar tal, pero obviamente non
despois nos postos de mando, nos postos máis importantes, nunca chegan pois as mulleres, vale? Non chegan a acadar esos postos, ou na maior parte dos casos, hai casos nos que sí, vale? A importancia de romper esos teitos de cristal é precisamente que ao romper ese teito de cristal empeza a facerse ese feminismo de arriba para baixo, vale? O feminismo de arriba para baixo o que ten é que o transforma todo, vale? Non solo hasta onde queiran os que mandan, vale? Os que mandan ao final van dicir, a mí que non me veñan aquí, que non sei que non sei tanto, vale? E hai cousas pois que non van a permitir cando dende arriba se fai feminismo, pois acaba afectando a todo o sector, vale? Ese é precisamente as cousas que fan falta introducir nesta sociedade, precisamente para introducir esa visión que falta precisamente do xénero, que tan discriminado está nesta sociedade, aínda que pareza mentira, vale? Moita xente di pois, que o feminismo xa non pinta nada, o feminismo xa conseguiu o que quería, etcétera, etcétera, que agora pois solo é exagerar e todo isto, solo hai que mirar os datos, vale? Obviamente non se pode frear, porque precisamente seguramente cando conseguiron votar tamén lle dixeron o mesmo, e obviamente os logros conseguidos dende entonces cada vez van a máis, vale? Como digo eu, pois estamos nunha etapa, hai anos era o normal pegarlle, que un home lle pegara a súa muller se quería, polo motivo que el quixera, non tiña nin por que dar absolutamente ninguna explicación, e non se concebía o feito pois de que eso cambiara, vale? E non se consideraban machistas por isto, vale? Hoxe en día ten que haber unha serie de machismos, vale? Que seguimos exercendo contra as mulleres, no que a maior parte da xente, sobre todo xente que carece máis de esta formación, non é consciente, vale? Que dentro de uns anos obviamente se sabrá, se mirará e se dirán, pois seguíamos exercendo violencia machista, é inconcebible que sigamos exercendo así, vale? E sempre vai quedar algún resto, e precisamente por eso hai que seguir escoitando as mulleres e o que se queixan e o que din todos os días do que son víctimas, porque obviamente é por algo, vale? E sobre todo, pois sabendo, pois como resultado todos estos feminicidios o ano no mundo, vale? Estamos a falar de que se pode considerar un feminicidio, o sea, un xenocidio de xénero, por decirlo de alguna forma, vale? Unha forma de limpiar 50.000 mulleres o ano, vale? En todo o mundo. 100 mulleres no ano pasado, solo aquí neste país, vale? É unha barbaridade. Nada, isto é o que dicimos sempre, un poquinho máis afinado, un poquinho menos afinado, pero é o que nos plantexa é unha realidade, o que nos plantexa tamén é como temos que seguir involucrándonos nas violencias machistas, como as mulleres están sendo víctimas de asesinato, pero lonxe deso siguen recibindo pois todas as violencias, vale? Violencia económica, violencia psicolóxica, violencia estructural tamén, vale? Moitas veces pois ni se lle permite traballar precisamente porque o maltratador teña o control sobre ela, vale? Precisamente pois a física cando chega, vale? É moi importante, como digo sempre, pois introducir unha asignatura xa dende pequenos que se visibilice todo isto, que axude a precisamente a eliminar todas estas violencias, porque o introducir esta educación xa dende tan pequenos, o que se fai é que xa se lle está dicindo o home, o neno, que xa dende pequeno empeza a copiar o seu pai polo que lle fai a súa nai na casa, empeza a tratar así a compañeira, empeza a tratar así a primeira parella que ten, etcétera, etcétera, é precisamente sinalalo, vale? É precisamente de dicirlle que está facendo, que tal, é precisamente pois o ter a todo o seu círculo, vale? A todos os seus amigos, porque obviamente ti cando estás indo ao colexio xa dende temprana edade, todos recibides a mesma formación feminismo, pois todo esa xeneración xa sale ben formada, nesto vais a ver identificado, vale? Obviamente, pois, os seus propios compañeiros, os seus propios amigos, e todos estos vanlle dicir que está facendo, vale? Hai que normalizar moito tamén o deixar de protexer os amigos, vale? O que é moi normal é precisamente que cando un amigo, alguén cercano,
falle este tipo de cousas a unha muller, vale, a súa parella, a unha muller desconocida, etcétera, etcétera, e as trata mal, pois normalmente non se lle di nada, tende a calarse, non se o denuncia e se permite que siga exercendo toda esta violencia contra as mulleres, vale? E o que hai que entender é precisamente que é todo o contrario, vale? Que o que hai que proteger sempre é a víctima e nunca a esa persona cercana, a esa persona pois que está exercendo toda esta violencia que a víctima está denunciando, vale? Como pasou pois en moitos casos seguirá pasando, vale? Porque hai moita xente pois que sigue pensando que todo isto é cousa de progres, que é cousa da esquerda e que a violencia de xénero, sobre todo os feministas, pois é unha cuestión política, etcétera, etcétera, e o problema de todo isto é precisamente que a dereita acaba gañando pois este testimonio precisamente porque acaba acollendo pois as políticas machistas que os seus votantes defenden, vale? Defenden non, pero atacan, porque obviamente cos que os seus votantes agreden as mulleres, vale? Porque ao final seguramente bueno, aí non é tan así, pero bueno. Pouco máis que dicir, vale? Máis alá, o de introducir a formación en feminismo xa non só nas aulas, que é moi importante, aparte, creo que é o sitio máis fácil, vale? Porque o propio neno pode despois formar na propia casa sobre cousas que está facendo, sinalar o pai, decirle, mira, eso miramos na clase, chámase isto, estás facendo isto a mamá, eso é violencia non sei que, por poñer un exemplo, vale? Este tipo de cousas, vale? Pero tamén nos traballos, vale? Nos traballos, obviamente, fora de ser pois unha cousa, un curso que obligas a unha persoa a cubrir unha vez ao ano e olvidar o temario do dado, que se fai moitas veces, vale? Unha vez ao ano pois se tende a dar unha serie de cursillos e todo isto, se tende a dar unha serie de cursillos que a xente vai obligada, cubre o chisme, non se vuelve a preocupar en no que vai de ano, pois todo o contrario, vale? Senón pois todas as semanas, 10 minutiños ou así, pois parar, revisar pois toda esta información, igual pois na zona sacar pois as mulleres e todo isto e coller 10 minutos e que as empresas estén obligadas a que 10 minutos a semana ou 10 minutos 2 veces por semana ou 3, pois parar e darlle esta formación e ensinarlle pois todas as mulleres que foron víctimas, mirar a reacción, mirar como se fala, educalos, vale? E impartir toda esta educación en feminismo. Vou poñer un exemplo, vale? Porque obviamente parece que non, pero o feminicida, vale? O home que acaba matando a muller parece que non vai ser ninguén daqui, pero ao final estamos a falar de 100 personas ao ano, que son 100 mulleres ao ano, que son moitas persoas, vale? De alguna forma, pois se vai poder identificar a esos feminicidas, vai se poder pois nos seus ámbitos, nos seus, xa sean no seu entorno de traballo, sesa no que sesa, vai se poder identificalo, vale? E denuncialo, formalo e por suposto, visibilizar sobre todo as consecuencias de facer todo iso, vale? Porque obviamente moitos non son conscientes do que lles vai pasar e todo isto, e a mí parece moi importante endurecer as penas con respecto a isto, vale? Porque moitas veces miramos 8 anos, 5 anos, e despois de haberle fastidiado a vida durante anos a unha nena que ahora mismo ten 15 e que dende os 8 pois a estaba violando o seu tío, por exemplo, que é esa noticia mirámola aí pouco, vale? Se non é así, pois por aí anda. Este tipo de cousas pois hai que tratalas como hai que tratalas, vale? Nada, pois un capítulo máis sobre violencia de xénero, vale? Que non sorprenda que volvamos a facer outro, porque este é un tema recurrente, un tema moi importante, nunca está de máis volver a facer un especial sobre isto, vale? A min pareceme do máis importante, e precisamente pois para facer un capítulo que este á altura, vale? Do anterior, que a min me pareza que tal despois, porque a min quedoume moi ben, quedeime moi ben despois do capítulo do domingo pasado. A verdad que é unha teoría
é a miña teoría posta en práctica, vale? Basándonos, por suposto, na ciencia, na física, vale? Todo isto, obviamente, pois pareceme moi importante que se poida levar a cabo pois toda esta eliminación da violencia, poñela en práctica, todo eso, vale? O único que fai falta pois é xente que queira levala a cabo, vale? Queda pendente aínda pois o libro, o publicar o libro, empezar a movelo, que a xente pois empeza a dar a súa opinión e todo isto, pero polo general pareceme que eu revisando esta teoría e ideoloxía, polo tanto é totalmente lícito. Pode haber xente que discrepe na forma de facer as cousas, todo isto, pero sin duda é un método de ser. Bueno, nada, que pasa? Vamos a deixalo aquí por hoxe, vale? Mañán seguimos, pero tamén facer hincapié, vale? En que é moi importante tanto a educación nos colexios, poñer os docentes tamén, aínda que os profesores moitas veces non se libran delas, vale? Podemos mirar, aínda hai pouco, había un profesor que estaba xuzgado por facerse varias contas varias contas nas redes sociais e intentar falar coas súas alumnas, o sea que é unha barbaridade, vale? Xa non só os docentes, senón na propia casa, vale? Que pasa? Que na casa, pois como obviamente vai haber nenos e vai haber mulleres que estén vivindo nesta realidade, nesta situación, pois non podemos fiarnos, vale, de que estén recibindo obviamente toda esta formación en feminismo, sobre todo pois se ven de algunha casa na que sexan fachas, vale, na que sexan pois de dereitas e o defendan e obviamente recurren á violencia como xa fixeron precisamente por darlle ou por intentar darlle esta educación aos seus fillos, vale? Esta xente pois non entende deso e non vai querer, nunca lle vai dar esta educación aos seus fillos, o que vai impartir é precisamente violencia cultural contra eles, vale? Os nenos obviamente precisamente van a ser pois machistas potenciais, vale? Sobre todo criándose neste ámbito. Pero precisamente, por que é importante impartirlo nas escolas? Porque aínda que na súa casa o seu pai sexa un machista, sexa un maltratador, sexa o que sexa, vale? O seu entorno que sí que está recibindo, vale? Os seus compañeros de clase, os seus amigos que sí que está recibindo esta formación, pois obviamente o van corrixir e van ensinar cal é o camiño bo, vale? Aínda que o seu pai se comporte de certa maneira, o que vai aprender é que o que non hai que facer é o que está facendo o seu pai, vale? O exemplo a non seguir. Acabará, por suposto, pois poñéndose do lado da súa nai gracias a esta formación e denunciando, como xa miramos que pasou en varios colexios, no que os fillos denunciaron abusos do seu tío durante anos e maltrato do seu pai, creo que había sido, vale? O sea que eu creo que é un sitio perfecto, vale? Precisamente porque é algo que anula unha violencia de cara a un futuro, vale? Nada, vamos a deixalo aquí, vale? Espero que o hayades mirado hasta o final, sempre pode ser algo máis completo, podría haber máis información, pero é algo que estamos dando todos os días. Esta é información que se vai complementando todos os días, vale? Todo o que digamos é pouco sempre sobre este tema, eso por suposto hasta que se conciencia a xente, se conciencie as maiorías de que hai que involucrarse nesta violencia, vale? Porque salva vidas. Involucrarse en la violencia machista por parte de todos salva vidas, vale? Nada, vamos a deixalo aquí, mañana seguimos. Chao.